A Xunta organiza para este sábado no Carballiño o 42 encontro de maiores, pendentes da ola de calor contemplando un posible aprazamento. Hoxe presentouse na Praza Maior a terceira edición da Ruta Pobarelo na comarca do Carballiño, con 62 locais participantes. O Concello do Irixo recupera a Feira do Tellado con actividades en materias primas, sobre todo de gando, e co apoio do INORDE. O Club Deportivo Arenteiro segue anunciando incorporacións, ademais de lanzar unha campaña de captación de socios para a próxima tempada. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando desa xuntanza de maiores organizada pola Xunta de Galicia e que cumpre xa 42 edicións. En principio terá lugar este próximo sábado durante toda a xornada con actividades e xantar popular, ademais que a actuación de Pili Pampín e tamén con orquesta. A Xunta está pendente de como evolucionan as temperaturas e a ola de calor que agora mesmo afecta a Galicia e a toda a nación de España para decidir se se leva a cabo esa festa ou se ten que aprazar para outro día. A Xunta celebrará o vindeiro sábado 16 de xullo no Carballiño a 42ª edición do Encontro de Maiores, no que se calcula que se reunirán entre 1.500 e 2.000 persoas de toda Galicia. Os asistentes gozarán dunha xornada gratuita de convivencia e festa. Comezará ás 10:30 da mañá ca chegada dos participantes e a sesión de mañá estará amenizada con xogos, coreografías, música e entrega de agasallos, tanto a centros de referencia como a asociacións. Ao mediodía terá lugar o tradicional xantar, que estará amenizado cunha actuación musical. Despois do xantar retomaránse as actividades e o tempo de lecer, e o encontro culminará cas actuacións da orquesta principal e Pili Pampín. O evento, que se retoma despois de 2 anos sen celebrarse, pecharase ás 7:30 da tarde, tras unha xornada completa de música, gastronomía e boa compañía. A Xunta estará ao tanto da evolución da situación meteorolóxica para decidir se finalmente se celebra esta edición do Encontro de Maiores ou se as altas temperaturas así o aconsellan se apraza a outra data. E a Deputación de Ourense aprobou 1 millón de euros en subvencións directas para os concellos para obras e actuacións, entre elas algunhas que afectan a concellos da nosa contorna. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou a concesión de 1 millón de euros en subvencións para a execución de proxectos de infraestructuras, abastecemento e saneamento, urbanización de rúas ou eficiencia enerxética en 13 concellos, ademais de axudas para gastos de funcionamento de entidades culturais e deportivas. Case 15.000 euros irán destinados para o soterrado de cables en Pazos de Arenteiro, en Boborás. Ademais, outra chega por valor de 48.000 euros irá para a mellora de vías en Castrelo de Miño. El Eiro disporá de 32.000 euros para unha obra de acceso a persoas con mobilidade reducida. E hoxe temos que volver falar da pandemia da COVID-19. A pesar de que nesta última fin de semana os contaxios estabilizáronse en Galicia e ademais descenderon un pouco con respecto á pasada semana, os expertos sanitarios xa califican este aumento como a 7ª onda da pandemia e piden precaución, aínda que os casos máis graves rexístranse en persoas sobre todo maiores de 60 e maiores de 80. Nas últimas semanas, os novos contaxios de COVID-19 volveron a dispararse, tamén cunha ocupación notable de camas en hospitais. Isto repetiuse non só a nivel nacional, senón tamén en Galicia e tamén na nosa contorna. A pesar de que as cifras parece que dan un respiro cun descenso nos últimos días, os expertos xa consideran esta como a 7ª onda da pandemia. Para saber un pouco máis de como volvimos a chegar a esta situación, falamos hoxe co doutor Martín Nogueira. Ha vuelto el COVID porque en realidad nunca se ha ido, siempre lo hemos tenido por encima de nuestras cabezas. ¿Qué ha pasado? Que quizá hemos sido demasiado blandos en algunas cosas. Yo entiendo, como entendemos
mucha gente, como entendemos muchos sanitarios, como entienden los epidemiólogos, como entienden los infectólogos, como entienden muchas autoridades sanitarias, que el mundo tiene que cambiar, que tenemos que estar acostumbrados a vivir con esta enfermedad y que estas variantes, bueno, pues están demostrando que ha disminuido la mortalidad en ciertos grupos de personas, que realmente la enfermedad no ha sido muy fuerte en muchos grupos de personas, pero yo creo que sí nos hemos pasado en el sentido de que de repente hemos dejado barra libre. A pesar de que a COVID evolucionou e non presenta sintomatoloxía tan grave en xeral, as autoridades sanitarias piden que se siga mantendo un control en todos os rangos de idade, xa que as cifras están sendo maiores que na mesma época do pasado ano, e a incidencia entre os maiores de 60 anos supera os 1000 casos por 100.000 habitantes. Mayores de 60 años estamos en una incidencia más o menos de 1.200, 1.300 casos por 100.000 habitantes. Hombre, hay que recordarse que Carballino nos lo cerraron con 70 por 100.000 habitantes. Estamos hablando de 1.200 y pico pacientes por 100.000 habitantes. Esto mayores de 60 años, pero es que en el mes de julio del año pasado, contabilizando los mayores de 60 años y los menores de 60 años, teníamos 4 veces menos, teníamos 200 y pico casos por 100.000 habitantes, o sea que ha cambiado y ha aumentado mucho. Entonces, el COVID lo tenemos ahí, tenemos que pensar que si realmente vemos las cifras y decimos que a quienes están afectando más, quienes están más graves, quienes están más ingresados son mayores de 80 años, la gran mayoría, mayores de 60 y personas que el COVID por la edad y que tengan muchas patologías o muchas enfermedades añadidas se las puede descompensar, porque estamos hablando de un virus que afecta a todo el organismo, pues yo creo que también es muy egoísta en los menores de 60 años decir, bueno, pero no nos cuidemos, no nos protejamos, da igual que cojamos el COVID, porque realmente no nos va a pasar nada. E ademais, hoxe temos que falar dun dos primeiros incendios que afeitan a nosa contorna. Falamos de Ribadavia. Na madrugada do pasado luns declarouse un incendio precisamente en Ribadavia que afectaba ata 20 hectáreas nesta mesma mañá. Aínda non está controlado polo de agora. A Consellería do Medio Rural informa dun incendio forestal activo no concello ourensán de Ribadavia. O lume orixinouse pasadas as 10 da noite do pasado luns na zona da Barcia, enfrentándose tamén á zona da Franqueirán e permanece activo tamén. Segundo as primeiras estimacións, afectaba unha superficie provisional de 20 hectáreas ampliadas durante a xornada de hoxe. No seu control participan 4 axentes, 15 brigadas, 11 motobombas e unha pala. A Consellería do Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, ao que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. E pasamos agora a falar de programación para os próximos días. Falamos hoxe da Ruta Pobarelo, que chega a súa terceira edición. Presentouse esta mañá tamén falando desa ampliación. Por exemplo, neste ano participarán 62 locais, non só do Carballiño, senón tamén doutros concellos da comarca. Esta mañá na Praza Maior presentouse a terceira edición da Ruta Pobarelo, tanto no Carballiño como nos concellos da comarca. O evento dará comezo o día 14 ata o día 27 de xullo, con 62 locais participantes. Isto empezámoslo fai 3 anos, máis ou menos por estas fechas, o 24 de xulio, empezamos que a primeira ruta Pobarelo. Eu me acordo daquelas palabras que vos dixen a todos, que eran as seguintes, que empezábamos ca idea de mantelo no tempo, que non era para facer un ano e dous e depois parar. E o día de hoxe ainda a dobla apuesta, é seguir mantendo moitos máis anos. Empezamos fai 3 anos con 36 locales que nos axudaron, que nos apoyaron para fazer esta ruta. O segundo ano xa tuvemos 43 locales. E o día de hoxe temos 62 locales que van a empezar a partir do 14 hasta o 26 de xulio a ruta Pobarelo. Este ano, ademais de contar con máis locais, tamén amplían os premios por participar.
O premio grande serán 2 estancias no Hotel Atoxa, con invitacións tamén para o París-Dakar de Sanxenxo e tamén estoxos de produtos bo Varelo. Os hostaleiros serán os encargados de que con cada vermut ofrecer a papeleta para cubrir cos datos persoais e participar no sorteo. Dende a empresa organizadora Destilería Paniagua agradecen a colaboración dos hostaleiros e tamén do Concello con este evento. Premios, 2 estancias, repito outra vez, no Hotel Louxo, con desayuno incluído, con dereito ao talazo, con poder ir ao balneario e con todo, penso que é un bo premio para poder cubrir todas as cousas. E a empresa Destilería Paniagua quere manter isto en máis anos e doblar un pouquinho a cousa. Entonces quería dar o agradecimento primeiro a todos os hosteleiros da comarca do Carballiño por apoiarnos, aos que están e aos que non están. Se non están este ano por algún motivo, o ano poden estar. E, sobre todo, quero dar as gracias ao Concello de Carballiño porque cada cousa que lle estamos propoñendo, cada cousa que lle planteamos, sempre nos está apoiando. No acto estivo tamén presente o concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, quen amosou a colaboración e o apoio do Concello neste tipo de iniciativas e, ademais, da man dunha empresa senlleira no Carballiño. Unha empresa, Hermanos Paniagua, pois, en este caso, con preto de 40 empleados, pois a nosa obriga desde o Concello do Carballiño e desde do sector dos hostaleiros, de todo o comercio, pois que menos que apoiar este tipo de iniciativas. E ademais, tamén esta fin de semana o Concello do Irixo recuperará tradicións ca súa primeira edición da Feira do Tellado, relacionada antigamente sobre todo co gando. O Inorde participará na celebración da Feira do Tellado que recupera o Concello do Irixo. O nome desta festividade débese a un lugar da parroquia de San Cosme de Cusanca do municipio. A feira terá lugar este domingo día 17, con ruta cabalar, xantar popular, espectáculo de lume e competición ecuestre, entre outras actividades. O Inorde tamén estará presente cun stand informativo para dar a coñecer o traballo deste organismo provincial a prol do sector primario e tamén o fará ca exhibición do seu programa de razas autóctonas. Todo o lugar convertíase nun inmenso campo da feira, onde os feirantes vendían todo tipo de materias primas na antigüidade, aínda que principalmente tratábase dun mercado de gando, algo que se intentará representar de novo, recuperando esta tradición. Esta festividade servía para vender todo tipo de materias primas, sobre todo gando, e este ano volverá a converterse neste como un encontro lúdico e gastronómico. E ademais recordamoslle que esta noite comeza ese ciclo de cine ao aire libre con Flores de Cine. Esta noite aínda chegan a programación ás 10:30. Esta semana comeza cunha nova edición de Flores de Cine, cine ao aire libre organizado polo Cineclub ininterrumpidamente no barrio de Flores dende fai 12 anos, pandemia polo medio incluída. Este ano contan ademais ca colaboración do Ourense Film Festival. Os días escollidos son hoxe, mañá e pasado, martes, mércores e xoves, en horario ás 10:30. E o lugar o mesmo que o ano pasado, entre a bodega e a antiga Canella. O aforo está limitado a 50 cadeiras. Hoxe darán o pistoletazo de saída co filme portugués Listen, o que aínda están a tempo de chegar ás 10:30, recorden. Este filme está dirixido no ano 2020 por Ana Rocha e levou o premio a mellor ópera prima no Festival de Venecia. A primeira película que imos votar está no dentro de Flores de Cine, o día 12 ás 10:30. É unha película portuguesa, Listen. É unha película que, digamos, dunha muller portuguesa, Ana Rocha, que está moi vinculada a Inglaterra, traballa moito fora do seu país, e de feito é unha coproducción portuguesa e británica. E nos conta a historia dunha familia portuguesa con 3 fillos que vive nas aforas de Londres, cunha das rapazas ten unha discapacidade e iso acaba provocando unha situación que fai que interveña nun momento determinado por un malentendido os servicios sociais británicos, non? E un pouco, digamos, o reflexo desa vida cotidiana, desa loita constante por sobrevivir e a veces contra certas adversidades, non? Provocadas casi máis polo azar e por certas negligencias que
digamos que por outra cuestión, non? Esta película pasou polo OUF, non? De feito, é unha película que votamos nós gracias á colaboración co Festival Internacional de Ourense. Mañá será a quenda da produción turca Mi Mejor Amigo, mellor película no Festival de Chicago. Historia ambientada na infancia nun internado para nenos kurdos nas montañas de Anatolia e que está basada na propia experiencia do seu director, Ferit Karahan. O día 13, tamén unha película que ven do OUF, non? Pasou polo OUF, unha película do ano 2021, todavía aínda. Unha película turca, non? Digamos, está baseada sobre todo na historia de un rapaz que está dentro dun internado no que sería Anatolia turca, non? É un internado especial para rapaces e para adolescentes kurdos, non? E conta un pouco a súa vivencia e digamos, a partir casi un pouco do que é a propia vivencia e da propia experiencia do director, non? Que digamos, tuvo un pouco, digamos, unha situación na súa infancia moi parecida, non? Entón, é unha película en parte dura, non? Pero, bueno, en parte tamén cargada de moito sentimento e moita emoción, non? El recrea toda esa historia, todos os aspectos negativos, pero tamén, digamos, os aspectos positivos, o que sacou de toda esa experiencia, non? Dai tamén un pouco o título da película, non? E hoxe nos deportes volvemos a falar do Club Deportivo Arenteiro, que segue anunciando incorporacións para o seu plantel. Ademais, teñen vídeo promocional para a captación de socios na próxima tempada. O Club Deportivo Arenteiro segue a dar pequenas pistas do seu plantel para a próxima tempada. Outra das incorporacións que anunciaron é a de Curro Ribelot, xogador de medio campo, 22 anos, canteirán e xogador do Xerez de Segunda Real Federación. Ademais, o club lanza unha campaña de captación de socios na que agradecen todo o apoio amosado polos seareiros na pasada tempada, de moitas emocións, subidas e baixadas. O lema para esta próxima tempada será o que levas dentro. Sentirte orgulloso. Formar parte dun obxectivo común para seguir sendo máis. Todo isto, lévalo dentro. Eu levo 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 dentro. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá mércores teremos ceos olleiros por completo, con situación de verán. En canto ás temperaturas, espéranse de novo máximas superando os 40 grados. No Carballiño as mínimas estarán nos 20 e as máximas chegarán ata os 41. Na capital do Ribeiro, como sempre, máis calor, 23 graus de mínima e 43 de máxima. E ante estas altas temperaturas, a Xunta de Galicia ven de establecer o nivel máximo de alerta por ola de calor en toda a comunidade galega. Hoxe deixámoslles algunhas recomendacións e teñan cuidado con estas altas temperaturas. A Xunta de Galicia, a través da súa Comisión do Plan de Calor, ven de ampliar a situación de alerta de vaga de calor de nivel 3, alerta máxima, declarada o pasado venres nalgunhas zonas de Pontevedra, agora a toda Galicia, cunha duración que se prevé que sexa polo menos ata o venres desta semana. Esta é unha situación excepcional na comunidade galega, xa que ademais das altas presións, teremos unha dana no Atlántico, que fará que a intensidade e mesmo a duración desta chegada de aire cálido sexa superior a outros episodios. Sara Rodríguez, especialista en medicina familiar e comunitaria do Centro de Saúde de Maside, deixanos hoxe algunhas recomendacións para facer fronte a esta ola de calor. En canto a recomendacións para esa situación de vaga de calor destes días, o máis importante sería evitar expoñerse a temperaturas altas nas horas centrais do día, evitar sair facer exercicio ou estar na praia nesas horas. O permanecer no exterior, intentar estar á sombra, con roupa holgada e de colores claros que nos protexan e utilizar moita protección solar. Lembrar sempre non deixar dentro de vehículos aparcados a nenos ou persoas ancianas ou mascotas, nin sequera coas ventas abertas.
Hai que lembrar tamén beber moito máis líquido sin esperar a ter sede, preferiblemente auga e líquidos frescos. Evitar o consumo de bebidas quentes e bebidas alcohólicas e evitar comidas copiosas. Outra maneira de tomar máis líquido é que na alimentación aumentemos as froitas e as verduras. Estas recomendacións son para a población xeral e é moi importante telas moi en consideración coa población de risco, que son os nenos e as nenas máis pequenos e as persoas maiores, que non son capaces de protexerse a si mesmos, non perciben nin a sensación de sede, nin serán capaces, moitos deles, de pedir axuda ou poñer os mecanismos de protección necesarios. Lembrarse tamén de supervisar a xente que vive sola. Podemos ter veciños ou anciáns na familia que vivan solos e temos que preocuparnos de saber como están e ver en que situación se atopan. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para esta noite será de Mónica Muradas, na rúa Tomás María Mosquera, número 27. E recordamos tamén seguir esas recomendacións para facer fronte a esta ola de calor e altas temperaturas. Pasen moi boa noite. A Xunta organiza para este sábado no Carballiño o 42 encontro de maiores, pendentes da ola de calor, contemplando un posible aprazamento. Hoxe presentouse na Praza Maior a terceira edición da Ruta Pobarelo na comarca do Carballiño, con 62 locais participantes. O Concello do Irixo recupera a Feira do Tellado con actividades e materias primas, sobre todo de gando, e co apoio do INORDE. O Club Deportivo Arenteiro segue anunciando incorporacións, ademais de lanzar unha campaña de captación de socios para a próxima tempada.